Dende Unións Agrarias piden á Xunta de Galicia medidas de actuación inmediatas fronte á flavescencia que está a afectar as explotacións de viñas nas zonas do Miño. Unións Agrarias insta a Xunta a actuar ante a sucesión de gromos de flavescencia dourada presente en moitas explotacións próximas ao Miño. Por un lado, propoñen realizar controis máis exixentes de certificación fitopatolóxica nos viveiros, que neste tempo están aportando novas cepas ás explotacións, para evitar a entrada de plantas afectadas pola doenza. En paralelo, piden afondar na campaña de información a todos os selos da cadea vitivinícola para que teñan un coñecemento claro de como actuar de xeito eficaz ante unha das enfermidades fitoplasmáticas máis importantes e prexudiciais para a vide e, polo tanto, para a renda das explotacións. Para a organización agraria tamén é moi importante que a Xunta actúe xa para tratar de controlar, antes da primavera, a actividade do insecto transmisor mediante trampeos e tamén proceder inmediatamente a arrincar todas as cepas nas parcelas ermas. Para elo consideran preciso dotar de orzamento un protocolo urxente de entrada nas parcelas abandonadas para arrincar as cepas e evitar que estas se convertan nun reservorio e un foco de propagación desta doenza. Sinalan que hai que actuar con rigor e celeridade e procurar métodos para controlar unha praga que pode ter consecuencias nefastas.